verdade que esta é unha das temáticas seguramente máis importantes do noso país. En primeiro lugar, porque estamos a falar de 600 postos de traballo afectados, que teñen, de persoas que teñen familias, e estamos a falar, ademais, dunha comarca que precisa, indudablemente, do mantemento destes postos de traballo na comarca da Coruña. Por tanto, dun elemento central. Eu, claro que coincido na reflexión que fixo a ponente nesta iniciativa do Bloque, o que pasa que, quizáis, indo a raíz das cousas, teríamos que lembrar que a problemática do que está pasando hoxe, señor Adán, é por ter privatizado o que era a antiga Inespal. É moi interesante, decir, se imos a raíz das cousas respecto desa medida paliativa que vostedes incorporan respecto á tarifa eléctrica galega, que é moi interesante o tema e que, sin lugar a dúbidas, relevante para este país e que teremos que dar de maneira conxunta, é certo que o problema que ten hoxe Alcoa, dende logo, para nós é ir a raíz das cousas. E é justamente pedir o que pedían os traballadores nestes días, que é nacionalizar a empresa. Efectivamente, de estas cuestións acabamos como acabamos. A liberalización do sector eléctrico que se nos vendeu, enerxético, coa lei do 97, foi mentira. Non serviu para nada do que nos estaban vendendo. E o certo verdade é que agora, realmente, o que toca, despois de vivir o que temos vivido, é rescatar esa empresa que seña do colectivo dos cidadáns e das cidadas deste país, se queremos realmente ir á raíz das cousas. En primeiro lugar, sin lugar a dúbida, vostede falaba, os informes públicos están amosando que hai dous custes que están impedindo, que están obstaculizando o proceso de mantemento de industrias no noso país. O primeiro deles, custes financieros. O segundo deles, custes enerxéticos. Eu os datos que teño, non sei se entendín ben, é que agora mesmo os datos de os custes de persoal nas empresas están sendo residuais. Volcouse o procedimento ou alterouse justamente os custes de persoal no que atinxe aos problemas que teñen no día de hoxe con informes públicos as propias empresas, pero velaí que o dato dos custes enerxéticos son determinantes para o mantemento dos postos de traballo. En segundo lugar, efectivamente, do que se trata aquí, e é o que nos piden a nós os traballadores con carácter inmediato, que non mediato, con carácter inmediato e garantir o mantemento dos postos de traballo. É a urxencia. En segundo lugar, o que nos trasladan, e de aí, unha vez máis, a emenda que facemos, o plano industrial, para aí definir realmente o futuro da Alcoa, porque non é de broma, señora Adán, e vostede o sabe, sei que o sabe, non é de broma e realmente podemos correr unha alto risco. E en terceiro lugar, que nos piden? Que denunciemos o que está a facer o Partido Popular, porque o Partido Popular comprometeuse a unha serie de cousas que, como vostedes sabe, pois está incumplindo. Por exemplo, o 9 de xullo do 2015, deste mesmo ano, pois licitou os bloques de 90 megavatios para as empresas grandes consumidoras de enerxía, e efectivamente enganaron unha vez máis a este país, porque mesmo licitaron menos bloques do que tiñan autorizado, menos bloques que o ano pasado, exactamente 9 bloques de 9 megavatios. Por tanto, realmente están alterando, non, o compromiso que tiñan coa propia empresa. E en segundo lugar, o problema que temos é a propia norma, é dicir, o que non podemos é suxeitar a unha empresa que estea permanentemente sometida ou suxeita a empresas de puxas anuais para facer isto, porque efectivamente os intereses que hai en Arabia Saudí son demasiado potentes, señora Adán, demasiado potentes para esta empresa. E certamente o conselleiro ausente, que ademais agora ten as funcións de emprego, pois lle importa ben pouco este debate, porque insistimos, é unha materia relevante na comarca da Coruña, pero é moi relevante no conxunto do noso país, é moi relevante na raíz dos problemas. E indo a raíz dos problemas, nos o que pedimos é nacionalizar esa empresa, sin cortarnos un duro, directamente como piden os traballadores e as traballadoras. Se non admite a emenda, que entendo que sí, toda vez que foi aprobada pola resolución número 7 no propio debate do Estado da Nación, dende logo nos imos votar igualmente a favor, pero sabendo que a causa inmediata do que temos agora é que corre o risco da perda deses postos de traballo. E de ir a raíz dos problemas, dende logo instaríamos a nacionalización da empresa. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señora Díaz. Grupo